Esta é a historia de como o corazón de Benposta volveu latexar ao ritmo de acrobacias imposibles e risas de cores. Todo comezou na biblioteca do cole de Seixalbo, entre o arrecendo a papel vello e a sabedoría silenciosa de Leo. O noso moncho, que vixiaba, dendo alto do seu estante favorito. Aos seus pés, Botón, o caniche máis listo de todo Ourense, roncaba suavemente entre soños, como se presentise que o bello espírito de Benposta, aquela cidade dos muchachos que dormía a poucos metros dali, estivese a piques despertar. Pero algo fallaba. O ceo sobre Benposta estaba gris e un frío extraño collía as árbores da fraga pola cintura. O aire que entraba polas fiestras da biblioteca traía un eco triste. A fraga que rodeaba o cole parecía ter perdido a súa voz. As árbores estaban quedas e grises, como se o frío do esquecemento as tivese atrapado. Leo estremeceuse, sacudiu as súas plumas preocupado. A maxia de Benposta non pode existir sen alegría. O silencio pesaba tanto que as polas das árbores dobrábanse baixo unha tristura invisible. Botón ergueuse e soltou un pequeno ladrido de preocupación. Onde quedara a maxia? Onde estaban os saltos e as risas que noutrora enchían Benposta? Xusto, cando comezaba a olear suavemente pola falta de luz, un son metálico e rítmico subiu pola rampa do colexio. Clink, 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 clink. De súpeto, un destello de luz atravesou a néboa. Non era o sol, era Taconilla. A filla do payaso Taconillo non entraba nos sitios de calquer xeito. Facía sobre o seu monociclo, desafiando as leis da física, un sorriso que levaba tatuadas 1000 funcións en 1000 cidades diferentes. Taconilla non aceptaba a tristeza. Cun xiro do seu monociclo, comezou a cantar. A súa voz era como un rayo de esperanza que convidaba a soñar con mundos novos, transformando o frío en gris, en cor e calor.
Para levantar unha carpa, primeiro hai que levantar o ánimo, exclamou Taconilla. Leo e Botón puxéronse á fronte dunha procesión imaginaria. Non facían falta leóns nin elefantes. A verdadeira forza estaba no ritmo dos que camiñan xuntos. Todos os nenos e nenas do cole comenzaron a seguilos e a procesión deixou de ser imaginaria. Comezaron a mover os pés, un paso tras outro, onde cada pisada era unha nota musical transformando Chan de Seixalbo nun camiño voador que chegaba de posta. Era o momento de reconstruir, de marchar todos xuntos cara a alegría. O son dos pasos sobre o camiño converteuse nunha música vibrante que convidaba a mover o corazón. Unha vez en Benposta comenzaron a traballar para devolver a vida ao circo dos muchachos. Cando o traballo estaba no seu punto álxido, Taconilla fixo unha pausa. Explicoulles que para ser trapecista un debe aprender a fluir como a auga. Lembrou as súas viaxes por mares afastados, os atalóns onde o sol nunca dorme e as ondas de augas salgadas parecían verdes de prata. O segredo do equilibrio non está en estar quedo, dixo mentre balanceaba o seu monociclo ao ritmo do río, senón en saber acompañar o movimento das olas. De súpeto, a pista de Serrín pareceu encherse de brisa mariña e area quente. A música transformou o esforzo nun baile relaxado, ensinando a todos que a ledicia é o mellor contrapeso para a vida. Co corpo aínda balanceándose ao ritmo dese mar imaginario, Taconilla mirou alrededor.
As bellas estructuras de composta que antes parecían esqueletos de ferro esquecidos comenzaban a brillar con luz propia. Pero faltaba o toque final, ese impulso que separa a terra do ceo. Taconilla baixou do monociclo e cunha agilidade que desafiaba os seus anos subiu por unha corda que colgaba dunha das vigas mestras. O circo non é só equilibrio, berrou dentro alto, mentres Botón daba saltos de emoción abaixo e Leo asentía coa cabeza. Sembrado pola valentía da trapecista. O circo é a liberdade de soñar que non existen muros, nin fronteiras, nin gravidade. Dende alá arriba, Taconilla pechou os ollos e volveu ser a nena que percorreu o mundo. Sentiu o aire na cara e o seu desexo de voar contaxiou a todos os presentes, convertendo o medo nun sorriso compartido. Ao rematar a canción, o milagre completouse. Onde antes había un cero gris, apareceu unha lona de carpas e estrelas. De súpeto, ben postas non era un lugar en ruínas, senón o centro do universo. Unha carpa de luna inmensa comezou a despregarse sobre as súas cabezas, abrazando a todos cun verso de amor. Leo, o Poucho, abriu as súas ás con toda a súa envergadura e Botón, o caniche, fixo unha reverencia de gran artista. Taconilla, xa no chan, estendeu as mans como se quixese abrazar desde Galicia ao bello San Juan, dende Brasil ata o Salvador. Naquela pista de serrín blanco, todos, nenos, nenas, mestres e veciños sentiron que formaban parte da mesma función. Unha función onde o único requisito era o desexo de amar. Foi entón cando as voces de todos se uniron nun himno que facía retumbar o corazón, celebrando a carpa da liberdade que nunca debeu pechar. Mi carpa, mi circo.
isto, ao rematar a canción, o aire de resposta encheuse de algo máxico e inesperado. De todas partes, comezaron a xurdir bicos transparentes lanzados ao celo que flotaban entre o público, reflectindo as luces da carpa e os sorrisos de resposta. Baixo aquela choiva de pompas da conilla, escullese un ollo aleo e botón. O espírito de resposta era unha historia viva, que como pompas de xabón voaba libre por riba do Ourense, lembrando que a maxia sempre volve ali onde lle deixan a porta aberta. Ahora sí lle damos un grandísimo aplauso ao coro do Gómez. vai a levar dos agasallos. Unha super pegatina chulísima, feita por Alcázar Yolanda, conmemorando o día de hoxe, e despois un tríptico que os nenos de Casteiro B, na súa visita a Benposta, tiveron a sorte de recibir. Este tríptico fixo o tío Alberto Muñiz, é arquitecto,
poeta e diseñador gráfico e pintor. El foi o era como a parte artística de Bergosa. El facía, bueno, fixo un mural chulísimo que podedes ver se visitades o gimnasio de Bergosa. Naquel mural está representado todos os personaxes e vías cotidianas do día a día desta cidade. Fixo este tríptico que se lle regalaba a cada un que iban a ver a actuación do circo, con calma na clase unha casa, veredes que bonito é. Ademais, o tío Alberto empezou con todo isto porque ele non entendía como, bueno, ele era de León, e o seu pai era abogado, e a súa familia era dunha familia de ben, de moitos cargos. Entonces, ele non entendía como a súa familia, sendo tan rica e tan inteligente, cada vez que había algo na súa casa, tiña que solucionarlo unha persoa de fora. Un electricista, un fontaneiro, ele sempre lle preguntaba ao seu pai: papá, como sendo tan listo, como se te non veñe solucionar as cousas da xente de fora? Iba moitas veces, o seu pai non sabía responderlle a eso. Para ele era unha injusticia. Que uns tivasen tanto e outros tampouco. Moitas veces chegaba a súa casa sen abrigo. A súa nai rezáballe moitísimo. Como ver sin abrigo? Pois porque lle diga un neno que non tiña sempre, dende pequeniño, non lle gustaba que houbese tantas injusticias. E ele pensaba que todo o mundo teña que ter os mesmos dereitos, as mesmas oportunidades. Por eso, cando viu que o padre Silva estaba facendo eso aquí en Benposta, el non dubidou en formar parte dese proxecto. E máis tarde marchou e fixo el o mesmo en Madrid. E bueno, esta é unha pequena historia que xa sei, seguro que vos sabedes cousas xa de Alberto Muñiz. Esta é unha pequena obra que nos deixou, é do ano 1981. Casi nada. Esta feliña. Espero que disfrutedes moito dela. Outro aplauso para o noso coro.